Ola, son Adrián Moreno Peña, enxeñeiro técnico en Informática de Sistemas e máster en Xestión de Proxectos pola ETSE, a Escola Técnica Superior de Enxeñería da Universidade de Santiago de Compostela. Estou a falar dende Copenhague, onde vivo e desenvolvo a miña profesión agora mesmo como vicepresidente de Enxeñería, VP of Engineering en SumUp, unha empresa internacional no ámbito financiero. É unha fintech que provee opcións e ferramentas para os pequenas e medianas empresas para que poidan cobrar os seus clientes e demais. O que estou a facer agora nesta empresa e o que viñen desenvolvendo na miña carreira está moi conectado co motivo que me levou originalmente a estudiar enxeñería informática, que é o interese en crear, na creación, no desenvolvemento como concepto de crear unha cousa dende a idea dende o concepto ata poñelo nas mans dos usuarios. É algo que sempre estiven desenvolvendo na miña carreira, nos distintos roles que desenvolvín como enxeñeiro de software, fundando a miña propia empresa, como CTO, como tech lead, como engineering manager. Algo que sempre estivo presente é a creación. E algo que tamén estivo presente é a creación de equipos. Algo que fixen moito énfasis, que sempre coidei, é crear equipos que sexan diversos, que teñan distintos puntos de vista, que teñan distintas composicións en todos os ámbitos, en orientación sexual, en raza, en linguaxe, porque cando estamos creando produtos digitais, penso que é moi importante que o equipo reflecta parte da diversidade que os usuarios finais van ter, os clientes, quen vai utilizar esa aplicación, quen vai utilizar esa ferramenta digital. Penso que é algo que me aportou moito a nivel profesional, pero que incluso a nivel de negocio é crítico para que un produto sexa exitoso. Penso que a miña formación na ETSE como enxeñeiro e técnico en Informática de Sistemas preparoume moi ben para a natureza cambiante, con evolución constante do meu rol. É moi emocionante ver cara onde imos ir con ferramentas como Generative AI, con inteligencia artificial moito máis presente, e algo que é moi ilusionante. Se agora estás ti que estás vendo este vídeo estás pensando en estudiar enxeñería informática, de verdade recomendo que penses nesta opción profesional, porque os roles que eu desempeñei quizás cambien constantemente, quizás nin sequera existan no futuro, pero iso é o que é moi emocionante, ver cara onde vai crear, pero o que vai ser constante con ferramentas digitais, integralas en todos os puntos da nosa vida e de negocio. Moi contento de ser parte desta iniciativa. Un saúdo.